Venga, fenómenos. Relajadinho. Sodes os fenómenos. Pero non é o tema este. É necesario esa... Bueno, e canto antes podamos estar toda a poboación, pois moito mellor, obviamente. E que vaya sendo para todos a canto antes. A ver se podemos sacar a máscara e acabar con esta historia dunha vez. Sería o ideal, vamos. E ter un verán máis ou menos normal. E o seguinte curso, pois, telo en mellores condicións que este contacto. Un acto que tenemos que hacer y es importante para ayudar a esta historia.